thank Dende o día de onte, 1 de outubro, xa se poden adquirir os paquetes turísticos Regala Ribeira Sacra. Tratase dun novo produto turístico que ven de poñer en marcha o Consorcio de Turismo da Ribeira Sacra coa colaboración da Xunta de Galicia a través de Turismo de Galicia. Son un novo xeito de dinamizar as empresas turísticas e os municipios da zona en forma de paquetes turísticos que concentran os distintos atractivos deste destino en seis liñas diferentes: a viticultura, o tempo, o camiño, o rural, o románico e o encoro. O lanzamento desta iniciativa fíxose onte na tarde-noite cun acto celebrado no Parador de Monforte, no que estiveron presentes representantes do sector de toda a Ribeira Sacra, moitos deles empresarios de hostalería de Chantada. A delegada da Xunta en Lugo, Raquel Arias, o presidente do consorcio, Juan Carlos Armesto, e a xerente desta entidade, Alexandra Seara, foron os encargados de achegar os asistentes os detalles do regala Ribeira Sacra, que será comercializado en primeiro termo a través da xencia Viajes Mundo Galaico. O acto que se desenvolveu a través de distintas intervencións dun mago tamén asistiron representantes políticos de outros concellos da zona como Pantón e Monforte. Estas caixiñas regalos son o xeito de presentar os paquetes que incluen as distintas experiencias a escoller pola persoa obsequiada. Este programa xa suscitou o interese de Tour España e o seu arranque supón facer realidade un proxecto sobre o que o co consorcio que agrupa todos os concellos da Ribeira Sacra traballou cerca de dous anos. Esta é unha fase máis do esforzo por facer presente este destino emerxente na rede de distribución de viaxes que en algún momento supuxo certas dificultades no xeito de introducir Ribeira Sacra nas axencias tradicionais pola singularidade deste destino formado eminentemente por pequenas empresas. Dende o consorcio incidiron na idea de que esta área non é nin pretende enfocarse como un destino de masas. Arredor de 40 empresas ofrecen os seus servizos dentro destes paquetes. Entre elas hai aloxamentos, restaurantes, empresas de turismo activo, museos e adegas da zona de Chantada. Segundo incidiron, tratase de vender experiencias para clientes específicos. Os paquetes están pensados para os distintos modos de viaxar, de xeito individual, en parella, en familia ou por grupos. Por outro lado, os potenciais da Ribeira Sacra incídense e combinanse nestas experiencias. O regala en coro inclué estancias en contacto directo cos ríos, paseos en catamarán ou embarcacións menores ou de aventura e gastronomía. Outra das experiencias denomínase regala o románico e contén roteiros por diversos monumentos da man de expertos no rico patrimonio histórico-artístico da zona. O rural é outra das temáticas a elixir e inclúe a inmersión nalgún dos múltiples núcleos da zona, coa participación directa en actividades propias deste ámbito. O Camiño de Inverno e outras sendas configuran outra das motivacións para visitar a Ribeira Sacra, polo que outro dos paquetes está inspirado no sendeirismo, na bicicleta e en vivir a Ribeira Sacra e coñecer os seus recursos a través dos camiños. Regala o tempo e outro deses produtos consiste nunha serie de servizos pensados para desconectar e relaxarse na Ribeira Sacra, por exemplo, a través do silencio ou dos servizos balnearios. Finalmente a viticultura ten que estar presente, tendo en conta que é actividade fundamental, arredor da que se crea o concepto Ribeira Sacra. Vivir este sector é achegarse á viticultura heroica e os viños da zona a través de catas, paseos en barca e visitas a adegas é outra das propostas do Regal a Ribeira Sacra. Alguns afortunados poderán ser os primeiros en experimentar esta experiencia. Son as persoas agasalladas onte no sorteo de caixiñas durante o acto de presentación. Nel, a delegada da Xunta, sinalou o crecemento do turismo estranxeiro en Galicia e subliñou como unha oportunidade de desestacionalizar do turismo este tipo de paquetes enfocados tanto ao turismo interior como de fora. Nos últimos cinco anos tense duplicado a cifra de turistas estranxeiros na provincia de Lugo.